Quizáis un día destes, agora que xa estamos xa en pleno outono, o viron, porque o raposo é un destes animais que aproveita esta estación para deixarse ver pois un pouco máis noutras épocas. É destes animais, que tal, Xiana, moi bons días. Moi bons días, Rocío. O que lle temos como especial cariño aquí en Galicia, o raposo, non? Sí, dependendo, os que teñen galiñas non. Bueno, das galiñas é verdade que igual menos, non? Pero é como un animal que está moi na nosa cultura popular, non? Desde logo, Rocío. De feito, estiven a procurar refráns e ditos galegos. Houbo un que me gustou especialmente, a ver se che gustou. A ver se che gusta, eu xa sei que che gustou moito. A ver se che gusta o dito que te truxen. Pronto, sabes que, bueno, ten que ver co ciclo de vida do raposo. E en marzo, nazo. En abril estou no cubil. En maio, xa saio. En San Xoán, xa lle fuxa o can. Pola Santa Mariña, xa lle ando a galiña. Anda! E é o ciclo, é tal cual, cúmprese, porque medran e madura moi rápido. É boísimo. Xiana, aquí en Galicia, que raposo nos atopamos? É dicir, cal é o máis doado de ver? O Vulpes, a mítica, que ademais hai esas bandas de... Porque claro, como Vulpes en español, é como zorra, é ser así un pouco putiferia. Bueno, pero ahora con nebulosa é como que estamos en un bon momento, non? Xa cambiou un pouco a acepción. É verdade que lle están dando a volta a tortilla. E, por certo, que ben o explicou a Esther Estévez que zorra en galego é aquel loco que te tiras pola neve. Correcto, pero volvendo ao rollo, Rocío, aquí temos o noso raposo vermello. Imposible de confundir, porque é verdade que a súa pelaxe, inda que tende a ser roxiza, é moi sinxelo de distinguir pola cola. A cola sempre vai rematar nunha puntiña branca. Esa é unha das características. Despois as orellas sempre están erguidas, sempre cara arriba, e ten eses ollos que xa os ollos están amosando esa intelixencia que efectivamente ten, e o fouciño puntiagudo. E despois temos certas subespecies dentro da península, hai dúas, pero aí os científicos nunca chegan a poñerse de acordo, pero o noso é o Vulpes. Ajá, ese hai roxizo. E onde vive o raposo, Xiana? Onde o podemos ver? Pois, en xeral, no planeta é unha dos carnívoros que mellor se espallou. Ten unha plasticidade ecolóxica increíble. Pode habitar desde desertos e zonas semiáridas ata lugares fríos, a tundra, que é o mítico. E aquí en Galicia, no monte, en xeral? Aquí en Galicia, a súa casa, o que máis lle gusta é o bosque, o monte, un animal de toda a vida de bosque, pero sempre tende a penetrar moito nesas áreas interurbanas, esa fase que non se sabe que é si cidade, si rural, si monte, si bosque, que tanto temos en Galicia, porque está moi afeito a vivir non connosco, senón do que nos producimos e tamén do que nos rexeitamos e mesmo do que nos atropelamos. Hai grande cantidade de raposos que aprenderon a alimentarse das preas que están ao lado das marxes das estradas. E Xiana, cada vez que falamos do lobo, que dicimos que é como un animal moi esquivo, non? Ainda que últimamente din que cambia un pouco o conto, no caso do raposo, ves similitudes aí ou non? Desde logo, ten certas similitudes, son os dous únicos cánidos que temos en Galicia, bueno, alén dos cans, que de ali veñen, pero sí que gardan certas similitudes, especialmente esa intelixencia, esa astucia para... Claro, conviven cos humanos de toda a vida, entón teñen que aprender a escaparlle aos humanos para que non os matemos de todo. Entón, os raposos especialmente son bastante intelixentes co tema dos velenos, aínda que caen bastantes tamén envelenados. E despois a súa dieta. O lobo tamén tende a ser oportunista, pero non tanto como o raposo. Mira, Rocío, o raposo pode comer desde grilos ata ovos de boitre, pasando por galiñas, por suposto, unha morea de mamíferos, moitos roedores, moitos ratos, pero tamén uvas. Anda! Esa fábula do raposo e das uvas é certo. E vouche contar unha curiosidade que igual che gusta. O que distingue ao raposo é o que lle chaman a moa carniceira. Xa ten o nome de... E é porque, de feito, o raposo vai como consumir, mastigar por un lateral. Para roer mellor aí. Exacto. Ten aí o que lle chaman a moa carniceira, que é unha cousa que si ves un cráneo no campo e ves esa moa é dunha raposa. Que curioso. E entón, por exemplo, cando comen unha galiña, unha ave, por exemplo, un busardo, vai deixar a pluma, o canón da pluma final, perfectamente igualiño, pero un raposo vai no esmagar. Entón, se vemos o típico que vemos unha morea de plumas de a ver a que empaparon aquí, se as plumas están esmagadas no canón, foi unha raposa seguramente. Ai, que curioso, Xiana, que curioso. E se tiveras que destacar un sentido do raposo, eu que sei, a velocidade, a vista,
olfato, cal destacarías? Penso que iría co ouvido. Teñen un poder de audición increíble, en parte tamén polas súas orellas, que poden chegar a movelas ata 250 grados e de xeito independente. Anda, como unha parabólica, case, exactamente. E que, de feito, as raposas que viven en lugares fríos poden escoitar unha presa a 1 metro debaixo da neve, que é unha burrada, quen estea feito a neve sabe que cando te chega a neve encima é moi difícil. Pero tamén o olfato, Rocío, poden chegar, ulen 45 veces millor ca nós. Pero un pouquiño pior que os cans andan alrededor dos 50, así que moi bo olfato, moi boa audición tamén. E cando ven unha presa, como a cazan? Como caza o raposo? Pois é bastante particular tamén, porque está dentro, van moi sixilosos, e van a ver que escoitan, a ver que cheiran, e cando escoitan algo, fican quediños, fican quietiños, e aí xa, cando a presa se move, xa non teñen nada que facer, porque o raposo é quen de pular para arriba en vertical e despois saltar, e ademais teñen unha cousa que é unha brutalidade, que prácticamente non se dá en ningún mamífero terrestre que saibamos ata agora, que é o que teñen as baleas ou as tartarugas. Son capaces de orientar a presa que van cazar con magnetismo terrestre, o que se chama magnetocapción. Eso é unha burrada, que o explican como se fora un francotirador que ten unha mirilla vermelliña, como un cazador, pois algo así teñen no cerebro. Entón, no momento en que viron a presa, van usar mesmo o magnetismo da terra, o seu ouvido, o seu olfato, para pras, collela e matala. Que pasada, que perfecta natureza, impresionante. E logo, se che parece, repasamos curiosidades deste animal, porque antes falabas da cola. Claro, a cola, que tan característica do raposo, que función ten? Bueno, por moitos anos tuvo a función de vestir as señoritas para que foran aos bailes. Cando non lle chegaban os bisóns, que o bisón era moi caro e a señorita que lle chegaba o raposo, porque efectivamente ten un pelaxe, ten unha capacidade térmica moi grande, pero ademais a cola é moi cumprida. Mais ou menos o 70% da lonxitude do raposo é cola. Ou seja, non así é. Si, máis ben, a cola mide o 70% da lonxitude do seu corpo, ou seja, como se ti tiveras cola chegaría ao peito. Que pasada. Toda esa sería tu cola, é moi cumprida. E ademais a usan como timón tamén a hora de trotar ou de cabalgar polo campo a través. Pero ademais esa cola tamén lles fai de abriguiño. De abriguiño, E cando van dormir e vai frío, se poñen a coliña por riba, tipo un... Claro, como unha manta, non? Falles de equilibrio para cubrirse. E logo isto que limpo aí, Xiana, de que son moi bons comunicándose entre sí. Pois é verdade, poden chegar a ter 12 diferentes sons para comunicarse. As femias, digamos que ademais comunícanse diferente dos machos. Din como que as femias máis ben fan algo así. O macho fai máis algo así. O sea, que teñen como linguaxes diferentes. Non sei falar moi ben raposa, pero é como que realmente os sons son diferentes. E ás veces sorprende. Eu teño a min xa me ten cadrado de ver a dous raposos pelexando, porque sí que non tenden a deixar cada seu no seu territorio, pero cando chega o típico momento de que hai que coller a femia é cando máis violento se poñen, que a femia só está receptiva 3 días, entón teñen que ir só unha vez ao ano, porque só botan unha camada unha vez ao ano, e aí é cando fan ese tipo de sons, tamén das pelexas incribles, e os cachorros de raposo teñen que, se alguén o quere procurar no internet, é bastante peculiar. Por certo, Rocío, a cópula do raposo coa raposa pode chegar a durar media hora, non pode chegar a durar, a media esa. Se están por debaixo, seguramente non repita. Bueno, pois outro dato aquí que non media hora é brutal. Pois sí, a verdade é que sí. E, por certo, como son como pais e nais os raposos? Pois comparten crianza. Tamén. Mira que bonito. Pois sí, isto está moi ben. Ademais, teñen as características á hora de botar cachorriños, despois de preñar, se hai moito raposo ao redor, a raposa vai ter menos cachorros. E se hai pouco, van tender a ter máis. Poden ter entre 1 e 12. O normal anda entre 6 e 8. E a hora de entrar no cubil, as tobeiras da raposo, as raposeiras, son algo moi mítico, porque son ata intelixentes ata facendo iso. Teñen moitos buracos de entrada para que os depredadores non os collan, así lle escapan sempre os cazadores, que non é... Claro, que é moi difícil de pillar o raposo. Efectivamente, o lobo tamén lle gusta comerlle os cachorros ao raposo, así que ten que estar de volta e media. Pois ese pai e esa nai vai colaborar a hora de alimentar a eses raposiños que nacen cedos. E de adiestralos tamén
un pouco para a vida tamén, porque forma parte moito ese comportamento que van ter no futuro, precisan aprendelo dos pais, que é unha pasada. E as nais, por certo, que ás veces poden participar na crianza, pero outras veces, se ven que hai moita competencia, vanlle matar os cachorros a raposa do lado. A natureza non che encantame unha estas cousa. cousas. E xa por último, Xiana, unha cousa que lín de que podían plantar árboles os raposos. Que é isto? Efectivamente, son realmente repoboadores moi exitosos dos nosos ecosistemas, porque como o raposo gosta de comer froitos, despois, cando vai colocando os excrementos ao redor do seu territorio, axuda a espallar. De feito, o sea, que son como polinizadores. Son como xardiñeiros, van plantando, lle chaman enxeñeiros do ecosistema, porque eles van ir espallando, por exemplo, se comeron cereixas, van espallar as cerdeiras, e hai estudios feitos nos Ancares e no Courel que ata mediron a distancia que pode espallar un raposo, unha especie, que pode ser ata 2 kilómetros. Eso é unha pasada. E ademais teñen unha cousa moi curiosa, poden chegar a comer, por exemplo, visgo, esa planta que poñen no Nadal e que te das un bico debaixo, sabes? A típica. Sí. A comen para purgar. Se comeron algo que non lles gusta, comen iso para inmediatamente vomitar. Vomitar non se di, vomitar é como din os nenos. Vomitar, bueno, entendimoste todos, seguro que na casa tamén. Maravillosa sempre, Xiana Albor, estas curiosidades que nos traes do mundo animal. Grazas, Xiana.